O Noia refórzase para vender a campaña na preferente con catro novas fichases. O Boiro tamén terá caras novas nesta nova temporada, a primeira, a de Hugo Sánchez. O verán é sinónimo de movimentos no fútbol e boa conta de dixos tan a os equipos da comarca que disputarán a preferente nesta temporada 23-24. Tanto Noia como Boiro veñen de incorporar a novos xogadores ao seu equipo que segue en construción con renovacións e despedidas. A momento, o Noia suma xa varios movimentos. A renovación xa anunciadas únense a de varios xogadores máis. Jorge Queiruga seguirá vestindo de branco e apuntarando a defensa noiesa, mentres que Iván Bouzón seguirá mantendo segura a portería do Noia. Tamén houbo despedidas xa que a e Nahuel Reclusa abandonan a disciplina noiesa. Por outra banda, hai varios nomes novos que se suman ao proxecto do club e que loitarán por facerse co do ascenso. Brian Castro chega ao Julio Mato logo do seu paso polo Arzúa, onde disputou a terceira federación. Tamén se vestirá de branco Axel Sánchez procedente do Sigüeiro, que chega para reforzar o centro do campo. A portería non terá un novo inquilino tras a chegada de Christopher Pallás que vendo do Arzúa. E a dianteira contará con máis polvorao sumar o talento de Iker Carril procedente do equipo de división de honrado con O Boiro tamén avanza na confección do seu equipo para o vindeiro curso onde non contará cos goles de Jorge Viturro que se despidiu da disciplina boirense. Na mesma seguirán Saro, Mario Romero, que chegou a recitar unha oferta para xogar na terceira división, Sergio Ramos e Martín González. Ademais da continuidade de Juan Pérez, que defenderá por cuarto ano as redes de Barraña, e do central Diego Ramos. Tamén haberá reforzos e a primeira incorporación do Boiro e a de Hugo Suárez, de anteiro de 20 anos procedente do Arzúa, que se caracteriza pola súa rapidez e a súa capacidade para marcar goles.